Ela é Esther, vive en Compostela, na Rúa dos Vasquiños. Traballa na universidade, encántalle o tomate e forma parte da Asociación Veciñal das Marías. Esther debece por almorzar zume de tomate, pero non ten licuadora. Nuns 3 segundos, Esther descubrirá o que é o Prestogal. Agardade. 1, 2, 3. Prestogal. No me suena nada, la verdad. Pois o Prestogal é unha plataforma web onde ti podes prestar ou ceder as cousas que non usas ou que usas pouco e ao mesmo tempo tamén podes solicitar a outros veciños cousas que ti precisas e que non tes. Ai, sí, sí. Esther non o dubida. Rexístrase no Prestogal e solicita a súa ansiada licuadora. Aproveita tamén para poñer en empréstito ese ferro de pasar que case nunca usa e para ceder uns altofalantes que lle ocupan espazo na casa. O Prestogal ponse en marcha! Jesús ten unha licuadora que está collendo pó na cociña e pode prestarlle a Esther. Ramón solicita o ferro de pasar de Esther e o Prestogal actúa. Natalia está encantada cos altofalantes que tanto lle estorbaban a Esther no cuarto. Bueno, mira, eu teño un molde, é como unha vitrina, e douna a quen a queira. E teño tamén un filloeiro, que ese non o regalo, presto. E sobre todo presto, de moi boa gana, a quen nunca fixo fillós, para que aprenda, que son moi ricas. Eu quero un filloeiro. Moi ben, vou reservar. Prestogal.gal. Moi ben. O Prestogal é unha ferramenta que se xestiona a partir das asociacións e a única maneira de acceder é asociándote ás Marías, neste caso. Entón, que hai que facer para usar o Prestogal? Porque nós agora necesitábamos unha escada. Bueno, pois se ainda non te asociaches, podelo facer nesta ligazón. E eu teño unha escada para prestar. Tamén te podes asociar nos diferentes puntos Prestogal do barrio, no Bar o 13, na Xentalla do Pichel ou no Hervor e Fervor. Nos puntos Prestogal tamén podes solicitar máis información sobre a plataforma, empregalos como lugar de encontro para facer os intercambios ou botar un conto. O Prestogal é unha ferramenta de racionalización da vida. Asociámonos dun xeito de que quedas con aquela persona a recoller, despois quedas para entregar. Non sei, é como as persoas que vivimos solas é ter un porqué tamén, un porqué máis para facer vida de barrio, non? E os valores que eu creo que transmite é o da colaboración, o de que os obxectos poden ser teus, pero tamén poden ser un pouquiño do resto da veciñanza e do resto do barrio. Tamén podes facer peticións á veciñanza a través dos servizos sociais do Concello. O Prestogal activarase para que a veciñanza poida cederche o que estás buscando. E se formas parte dunha asociación de Compostela, podes solicitar a alta no Prestogal. Esther xa pode facer zume de tomate. O Prestogal promove unha cidade máis solidaria, reduce o consumo e fortalece o tecido asociativo da veciñanza. Esther está encantada e as súas veciñas tamén. Presta o que non utilices e busca o que necesites. Prestogal.